No ano 2005, no Estado español, aprobáronse os matrimonios entre homes ou entre mulleres. Moitos grupos conservadores botáronse á rúa, dicían que ia contra a tradición e contra a historia. Contra a tradición, contra a historia, encontrámonos aquí, en Santa María d'Ordes, parroquia de Reirís de Veiga. No ano 1061, Pedro Díaz e Munio Bandilas uniron as súas vidas para sempre. É o caso máis antigo que conservamos dun matrimonio entre homes, non só na Galiza, senón en toda a Península Ibérica. Mas non é o único. Os casamentos do home deixaron pegada, tanto ao longo da historia como do territorio do noso país. Esta é unha viaxe arredor do amor entre homes no reino da Galiza medieval. Até os últimos séculos da Idade Media, as unións entre homes estaban aceptadas na Europa. Para entendelo mellor, partimos da época romana, desde aquí, desde o Centro Arqueolóxico de Neixón. Home, Xurxo. Que tal, Carlos? Canto tempo. Andamos. Que non te o entusiasmo. Entón, no comezo do camiño temos unha pedra que apareceu hai uns 50 anos. Como foi a aventura desa descoberta? Pois mira, nós estábamos, o meu equipo llevo escavando no ano 2006, no verao, aquí no Castro Grande de Neixón, na entrada a ese recinto monumental, hai dous fosos. Bueno, as nosas excavacións, pois, fan parte dun proxecto de arqueoloxía pública, de arqueoloxía comunitaria, é dicir, aí está aberto ao público xeral, non? Entón, por aí pasaban as mariscadoras, pasaban os nenos que viñan cos atraccións nas festas parroquiais, veciñanza, e, bueno, pois nunha destas apareceu un rapaz, así bastante alto, de Taragoña, do outro lado da ría, ao lado de Rianxo, e, bueno, a primeira tarde estivo así bastante calado, fixábase moito no que estábamos facendo, pero, bueno, o día seguinte xa parece que se arrancou. E dixo, pois, na miña casa tamén hai unha pedra con letras que topara o meu pai aí escavando... Unha pedra con letras? Sí, unha pedra con letras, claro, que isto, así dito con esa solemnidade, no mundo mariñeiro rural galego, xa sabemos que todas as casas hai o libro e as letras pois teñen moito prestixio, non? É dicir, unha sociedade ágrafa e analfabeta durante moito tempo, non? Bueno, dixo, bueno, pois se queredes vir un serán por ali, pois vamos a ver, e, bueno, atopamos un oco e tal, ali fomos a súa casa, a casa dos Fungairiño, fica a rente da igrexa parroquial, unha zona na que sabemos que hai unha área arqueolóxica bastante grande, non? Xa de época romana, que foi cristianizada despois en época medieval. Bueno, entramos ali e efectivamente nun patio interior estaba ali a pedra pousada entre as galiñas, pois habilitada como banco, non? Señorial, e claro, ficamos pampos, non? É dicir, porque é realmente unha lápida funeraria galaico-romana nun estado de conservación realmente excepcional, e fora moi curioso porque, bueno, o dono da casa, o pai de Miguel, estivo calado en toda a visita, e cando rematamos, despediuse e dixo, bueno, pero o peixe hai que pagalo, non? Xa se entende. Xa se entende, non? Entón aí empezou o proceso de patrimonialización, que acabou coa doazón da peza, digamos, a cambio dunha peritaxe, non? Pois, por iso está a peza agora no Centro Arqueolóxico de Neixón. Esa é a historia desta pedra, non? Cal é a inscripción? Cales son as letras desa pedra das letras? Pois, como digo, temos bastante sorte, porque consérvase moi ben o campo epigráfico, está dedicado aos deuses manes, entón un tal Ursus, pois, construe, digamos, ese monumento funerario na honra dun tal Rufino, fillo de Pintano. Pintano é un nome tamén indíxena, non? De nacemento libre, pero, bueno, empregase esa fórmula de ingenio suo, que, claro, non é nada habitual no Imperio Romano de Occidente, non? Esa fórmula, claro, non remite nin a relacións de parentesco ou que se relacións de rango militar ou algún tipo de vencello,
dese estilo, senón que remite a algo bastante máis profundo, como unha relación de forte amizade, podemos dicir, non? Amizade, claro, podían ser amigos como os das cantigas de amigos, e cadra. Pois ben, eso é moi interesante, porque de feito esta lápida funeraria, digamos, pola morfoloxía, polo tipo, polo campo epigráfico, sabemos que posterior á segunda metade do século II da nosa era. Entón, bueno, nese contexto, ainda o cristianismo non está asentado, ni moito menos como religión de Estado, e, bueno, pues perviven prácticas sexuais, afectivas, anímicas, que moi alonxadas do que vai ser despois o tipo de familia e o tipo de afectos que vai sancionar o cristianismo. Por tanto, eu creo que nos está remitindo a unha expresión que realmente é un eufemismo, probablemente, e se facemos un pouco esa interpretación, ese xiro hermenéutico, pois eu creo que estamos falando probablemente de dous amantes. Podría ser Rufino e Ursus, que estes devanceiros arousáns tan pioneiros. Pois obrigado, Xurxo, porque estás-nos a iluminar moito o noso camiño. Nada, obrigado a vos. Pois, bueno, por aquí vamos directamente xa para a casa do Porto de Vidres, que tamén houve unha explotación. Da antigüidade pasamos á era dos castelos. Como xa sabedes, o documento máis antigo que conservamos na Península Ibérica de casamento entre dous homes é o de Pedro e Muño, en Reis de Veiga. Está no tombo de Selanova, que editou o profesor Xosé Miguel Andrade. Imos falar con el. Vimos de boiro de estar cun sabio, con Xurxo Allán, que nos explicou moi ben esta lápida funeraria aínda da antigüidade de dous viciños de Taragoña, de Urso e de Rufino, que sabemos, grazas a esa estela funeraria, que a súa ligazón non era nin de parentesco, nin de amo-escravo, nin de outro estilo, senón que eran amantes. Con iso podemos ver con certeza que a historia que en ocasións nos contan non ten todos os datos que debería ter. Imos continuar no noso camiño. A historia de Pedro e Muño aparece recollida por vez primeira en 1996 no libro As bodas da semellanza, de John Boswell, historiador e profesor na Universidade de Yale. Boswell defende que a Igrexa primitiva normalizaba as relacións amorosas entre homes e mesmo as oficializaba. Moi boas, Carlos. Hola, Andrade. Como estás? Canto tempo sin verte. Que alegría. Sí, a verdade que sí. Sempre un placer verte. Un prazer é meu, E a verdade que era fundamental poder falar contigo, porque se quería preguntar sobre Pedro e Muño. Amigo. Amigo, nunca mellor dito. A ver que... De hecho, sabes que máis que a min, pero bueno, eu como editor do Tombo de Celanova, a verdade é que reparei nese documento tardíamente, dun xeito un pouco singular, que si cadra logo falamos desa forma, non? Pero realmente o documento ti o coñeces mellor que a min. É un documento realmente excepcional e singular. Imos aí, eu non podería comprendelo tan ben sen o teu traballo e o de Boswell, Bueno, claro, Boswell é o pai da idea, realmente. E como chegaches entón ao Tombo de Selanova? Bueno, cando fixen a miña tese de doutoramento, traballaba sobre os benedictinos en Galicia. Entón, unha das coleccións documentais máis importantes para estudalos é o Tombo de Celanova, que, como ben sabes, é unha colección compilada no século XII, XIII, no que os monxes de Celanova transcribiron boa parte dos documentos que teñan no seu arquivo dos séculos IX, X, XI e XII. Entón, por iso me sumerxín no estudo do Tombo de Celanova.
Que é unha cousa que a maior parte da xente non sabe a importancia que ten ese documento. Habrá que roubalo como electricista para que saiba o importante que é. Tan famoso como o Códice Calistino non é, pero para Galicia medieval, sobre todo para Galicia alto medieval, é un documento absolutamente imprescindible, non? Porque ten non solamente moitos documentos, sino moi singulares, como o que vamos a falar, por certo. E que ten ese documento, entón, así de singular? Bueno, permíteme que te conte unha anécdota, porque realmente eu cando transcribín o tombo, recordo perfectamente que foron tardes e tardes de transcripción bastante aborrecidas. Xa imagino. E entón ese documento pasouseme por alto como que se fora un máis, non? Eu estaba máis pendente dos documentos nos que os monxes falaban de como mercaban as propiedades dos campesiños, que era o tema que me interesaba máis. E ese documento non reparei realmente, non o recordaba para nada. E cando foi publicado en castelán a versión do libro de John Boswell, As vodas da semellanza, el fala do documento de Munio e entón un xornalista do Correo Galego chamoume para preguntarme pola miña opinión dese documento. E claro, eu quedei pampo, porque non tiña nin idea do que me falaba. Entre toda a magnitude, claro, do traballo. Fun rapidamente a ver o libro de Boswell, vin que a referencia era realmente pertinente, que se refería ao Tombo de Celanova, fun a mirar o documento do Tombo de Celanova e a verdade é que sí, dixen, carai, aquí o documento di algo distinto do habitual, non? Sí, é curioso, non? Como unhas investigacións, pois ao final, a nanos non son por de xigantes, como que sí, non? Porque ao final imos interrelacionando diferentes pesquisas. Claro, porque isto ten que ver ca mirada, ca ollada. Ti estabas mirando o documento de Celanova buscando o tema que te interesaba a ti. Eu buscaba o tema que me interesaba a min. E entón son dúas visións completamente complementarias, pero distintas. É dicir, que todo depende do punto de vista que empregues para estudar o tema da historia. E que chamarías a atención sobre esa unión entre Pedro e Muño? Que non é unha unión patrimonial a secas, que non é unha unión amistosa, é unha unión que indica que hai algo máis que amizade e que propiedade. É dicir, non podo decir, non me atrevería a decir se é un matrimonio, se é un modelo de convivencia de parella, pero realmente é algo distinto. É algo distinto. Sí, porque, a mes, claro, os matrimonios na época tampouco eran de libre vontade. Se imos a colocar unha semellanza, a analoxía, sería máis parecido a unha unión actual que a unha unión da época. Claro, iso é moi interesante o que dis, porque realmente a xente ten esta imaxe estereotipada da Idade Media, sempre tan clásica, tan pegada a un modelo eclesial, e a xente que non ten por que saber que realmente o matrimonio, como entendemos hoxe, o matrimonio canónico, religioso, foi realmente instituído no século XIII. Ata entón, o matrimonio era moito máis, non sei se decir devagar, moito máis informal, moito máis contractual. E nese sentido, a unión entre Pedro e Munio pode realmente encaixar perfectamente. Sí, claro, cando falo dese documento, normalmente digo que é análogo a un matrimonio, a un casamento, digo xusto nese sentido, que se parece máis ao que está na actualidade que o da época, non? Porque, claro, efectivamente, todas esas obrigas que van indicando... Claro, pero iso é moi interesante porque iso ten moito que ver ca modernidade da Idade Media. Temos sempre o tópico da Idade Media como época escura. Non hai que convertila nunha época de Arco da Vella, tampouco, non? Hai que ser... Todos os matices que se colocar. Pero realmente é unha época moito máis vivaz, moito máis viva, moito máis dinámica do que normalmente se adoita a imaginar. Si, a mí no documento máis sorpréndeme despois nas obrigas que van colocando, porque efectivamente non é unha cuestión de parentesco, é algo que, como van indicando, unha ligazón entre eles, mesmo para decorar a casa, que é unha cousa que claro, aí xa é unha apropiación que facemos desde o presente, verdade? E é moi interesante o que din do día e da noite. Do día e da noite. É dicir, non xermos fieles e leais o un ao outro en todos os días e en todas as noites. Isto é para sempre, sí. Eso é moi curioso e realmente iso que te fai decir que aquelo é distinto, que non é un acordo de amizade normal ou simple. Ten moito máis que ver con unha relación de parella, probablemente. E o que vemos na documentación como a que ti tes traballado ao longo da túa ampla carreira académica é que a Idade Media non é o que moitas veces a xente pensa. Para nada. A verdade é que a Idade Media é moito máis, un mundo moito máis diverso, rico e distinto do que a xente normalmente imagina, non? É un mundo moito máis moderno, por decirlo dun xeito contemporáneo do que a xente imagina. Pois temos que continuar a traballar niso, de romper todos eses prexuízos que hai sobre a... Sempre, a verdade é que é unha obriga que temos casi fundamental. Pois é como... E ti sigue a traballar no teu. E ti no teu, imos aí sachando aí...
A unión solemne entre Pedro e Munio semellase aos matrimonios dos nosos días, por ser unha escolla guiada polo afecto. Con todo, a homofobia vai ir collendo forza e os casamentos do home pasarán a ser unha arma para criticar o inimigo político. Paco, pois preciso falar contigo, porque és ti quen nos pode dar iluminación sobre un tema moi concreto, sobre o que lle aconteceu a Estevo Fernández de Castro. Bueno, eu vou facer o que poida, non? Porque estes personaxes distan moito de estar ben analizados, ben estudados. Obrigado, Paco, porque nos podes dar datos moi importantes para isto que estamos a traballar. De verdade tan importantes eran os Castro? Ni máis ni menos que foron os encargados de cohesionar e vertebrar a sociedade galega prácticamente desde inicios do século XIII até prácticamente o fins do XIV e despois deixaron unha pegada, incluso endelével, que determinou que quen o sustituiu dunha maneira algo fraudulenta estivese con a sombra deles continuamente e, polo tanto, non foran quen de despegarse totalmente de Galiza. Nunha palabra, eran a clase dirixente do país, sobre todo a partir do momento en que o país non contou con reis propios. Unha figura, o Estevo Fernández de Castro, no século XIII, hai unha serie de cantigas de dardos dirixidos por Afonso o Sabio, no cal o critican por varios motivos. Un deles é a cuestión dos cargos políticos, de que quería ser adiantado maior do reino, e dicían que quería un casamento do home. Que aconteceu con Estevo Fernández de Castro? Ben, Estevo é o segundo na liña que comezou realmente a integración plena dos Castro en Galiza. A utilización da acusación de ser un home sodomita ben derivada de que el realizou un matrimonio de interese político, como eran todos dentro desa clase social, co que era unha neta de nada menos Afonso VIII, o que chaman noveno, rei de Galiza. Enterrado aquí na catedral. Sí, na catedral. Eso preocupou gravemente a Afonso X, non? Por qué? Porque significaba que unha liña de recuperación da independencia de Galiza podía ser operativa ou ser a intencionalidade que tiña Estevo, non? E eu penso que nesa atmósfera, nese contexto, é onde se produce este tipo de acusación que Estevo enfrentou, eu penso que tamén de forma política, primeiro non aceptando a negativa do rei a ese matrimonio. A partir dese momento, claro, eu penso que Afonso X actuou con inteligencia, non? Porque viu que a mellor maneira era de integrar a máxima expresión da dirixencia do reino de Galiza. Antes desa reconciliación, tardamos, de feito, en saber, non? Que ese ciclo de cantigas satíricas que se dirixían contra un señor que quería moitas propiedades, que quería ser adiantado do reino, que ao ser adiantado do reino ia conseguir aínda moito máis poder, pois utilizaban a sodomía como arma política contra él. Ademais, eu puiden ler nun dos tomos do teu magnífico estudo, puiden ler que esta referencia, non, de que o tío da prometida de unha crónica castelá se aficionou. Co cal nunca sabemos ben que pode haber de xogo retórico, discursivo, detrás de todo isto, para alén do arma política que é evidente, non? Sí, bueno, eu penso que eso é un eufemismo que indica, non, un tipo de relación que hoxe chamaríamos homosexual, non? O problema está en que as creacións culturais de aquel momento, a mentalidade cultural daquel momento e sobre a cuestión de que se chama identidades sexuais non era como agora, non? Quero dicir, xugábanse condutas, pero non existía esa imaxe agasa do feminamento vinculada tamén á pasividade nas relacións sexuais. Non había unha identidade homosexual, como se hoxe, a meu modo de ver, tamén de unha maneira excesivamente restrictiva ou excesivamente, vamos ver, prexuizosa, utópica, se emprega, non? Claro, non había a elaboración psicosocial
destas condutas en tipoloxías, non? Co cal, efectivamente, eran condenas por sodomía, que era un pecado gravemente castigado, como condenado pola Iglesia Católica, pero, ao mesmo tempo, podía ser motivo de burlas, pero nas altas clases sociais era solamente si era oportuno. Si era oportuno, si depende nas nosas cantigas. Claro, nas nosas cantigas nunca falan de queimar a ninguén, burlanse de, a ti gustan as mulleres, a María Mateo máis do que me gustan a min, esas cousas. Claro. Si veme agora a cabeza aquela cantiga na que, de feito, din que el moi adiantado quere ser, non? Adiantado do reino, mas que el de verdade o que gostaría ir atrás, non? É unha cantiga que xoga todo o tempo con equívocos sexuais. Encontrámonos iso, co uso como arma política da acusación de sodomía neses momentos, mas en realidade por unhas pretensións políticas, porque de feito que haxa tantas cantigas desde a corte de Afonso o Sabio dirixidas contra un nobre galego e que teñan tanto protagonismo, quer dicir que ese nobre era importante. E, ademais, o estilo, o tipo de acusación, solamente se ve a homosexualidade como unha práctica sexual, pero nesta mesma atmósfera creo que o tema do amor entre homes tamén se usa. O problema é que cando se trata dun amor enunciado en termos metafísicos ou en termos, digamos, de amizade sublime, que le chaman amor. Non só houbo desde sempre relacións amorosas entre homes, senón que, ademais, durante séculos foron recoñecidas social e institucionalmente. Mas hai un camiño que vai do recoñecemento ao pecado e ao delito. Escoitades esta canción do Proxecto Mourente. Aí a canción, tal e como ela canta, é como aparece nos cancioneiros. Mas é curioso que neste poema, igual que noutros, o que fixeron os editores, como vían unha relación de amor entre dous homes ou entre dúas mulleres, decidían cambiar. E onde aparecía o masculino, cambiábano para o feminino. E onde aparecía o feminino, cambiábano para o masculino. Houve mesmo un caso disparatado dunha cantiga onde, como dicía, que un home buscaba maridos que acá non había, inventaron a palabra maridas, sen ningún criterio, obviamente, válido, nin filolóxico, nin académico. Mas aquí o Proxecto Mourente sí que respeita o que din os cancioneiros. Escoitémolo. Irei ao mar, velo meu amigo, perguntarlle eu se non quer falar comigo. E vou meu namorado, perguntarlle ei, por que está a ser tan rei? Se o fai sen saber, ou se quer facer raiva en mí. E vou meu namorado. Hola Marta, como estás? Mira, podemos vernos hoxe na Catedral de Tui, xa que a túa especialidade, vémonos ali. Un saudiño, de agora. Imos ter a sorte de poder falar con Marta Sendón, profesora de Historia da Arte na Universidade de Santiago de Compostela, e que nos vai a chegar moita información. Irei ao mar, velo meu amigo, perguntarlle eu se non quer falar comigo. E vou meu namorado, perguntarlle ei, por que está a ser tan rei? Se o fai sen saber, ou se quer facer raiva en mí. Xoán Fernández de Soutomaior foi bispo de Tui e está enterrado aquí na Catedral. E ollo, porque no seu sartego encontramos a representación da relación entre dous homes. Imos coñecer máis desa historia coa profesora Marta Sendón. Enamorado, vou meu namorado.
Marta, sempre a investigar. Hola, Carlos. Aquí dándolle outra voltiña. Outra voltiña máis ao Sartego do Bispo. É esa, non? A imaxe. É esa. A verdade. Curiosa, non? Eses narices, un co outro. Si é... Esos chapeus tan aplastados, están dándose unha aperta, claramente. Unha aperta e case algo máis. A verdade, sobre iso te quería falar, porque eu desde que lín o teu artigo sobre a cuestión estou fascinado. Pois Marta, moitísimas grazas por nos acompañares aquí na catedral. En que temos que reparar nesta cuestión do Sartego, do que estivemos vendo agora? Bueno, pois é, ante todo, unha capela funeraria. Xa está feita con esa intención, promovida polo bispo Xoán Fernández de Soutomayor, que coñecemos normalmente como o segundo. Ao ser unha capela funeraria, as poucas imaxes que hai sempre teñen unha segunda intención. Sempre teñen un valor especial, non? Sí. Unha das ideas que se repiten constantemente é a idea do pecado, de que o home ten que superar o pecado se quere chegar á vida eterna. Nesta capela é moi interesante porque é moi parecida, moi semellante en algunhas cousas a imaxes da porta occidental, unha porta que se fixo a principios do século XIII. En cambio, a capela faise no século XV, en torno a 1499 temos o documento da fundación, e os tallistas copian, pero eu creo que non saben moi ben o que fan. Entón, ven que hai unha figura na portada occidental que tira da barba, e divide a barba en dous mechóns. Esa é unha imaxe da luxuria, como a das sereas con dobre cola. Pois, entón, copia, pero non é capaz de separar tanto os mechóns e queda agarrando como a barba. E aí tamén hai algo outro detalle que tamén nos chama a atención, non? Pois sí, e máis porque está xusto a primeira dovela do arco solio que acubilla o Sartego, chamase Salmer. Entón, no primeiro Salmer, de frente á nosa dereita, temos un grupo de dúas figuras antropomorfas cun pescozo que se entrecruza e o remate é unha cabeciña con un pelo curto e outra cabeciña cun pelo longo. A priori, dinse, bueno, pois Adán e Eva, o home e a muller, unha idea de luxuria entre hombre e muller. Pero a min chamou a atención que teñen como uns sombreiros moi planos, semellantes ao que era un capelo cardenalicio, e teñen os dous igual. E o tocado masculino e femenino non soía ser igual. Entón eu pensei que podería estar aludindo ao pecado o amor entre dous homes, porque con ese tipo de sombreiro sería máis característico dun home que dunha muller. Evidentemente, tendo en conta que é un taller que copia sin entender moi ben o que está a facer, pois non sabemos se foi algo realmente decidido así ou se é unha sobreinterpretación do que vemos aí. De acordo, mas ti pensas que poden ser entón dúas figuras masculinas, aparte con certa proximidade, non? Sí, vese que están casi as dúas caras como dándose un bico, casi rozan o nariz, non? O que resulta máis estrano é que sea nunha capela funeraria dentro dunha catedral. Esa mesma imaxe nun canzorro non tería dúbidas. E o que vemos aí podería ser a primeira representación, ou polo menos a que conservemos máis antiga, da homosexualidade no reino galego. É difícil, moi difícil, porque temos que pensar que o que chegou a nós só é unha punta do iceberg do que podía haber noutras iglesias. Eu penso que podería haber algunha máis antiga románica, nalgún canzorro de algunha iglesia románica. O que chama a atención é que neste caso vese a simple vista, está moi cerca do espectador e está xusto no arco
que acubilla o sepulcro do bispo. Exacto, que iso é algo inesperado. E o feito de que estea xustamente nun sartego dun bispo, dun membro da Igrexa, iso pode ter tamén moita importancia. Por iso eu non me atrevín ao primeiro, cando eu publiquei a primeira cousa sobre iso, que foi no ano 93, faltannos moitos datos que poderían, pero evidentemente dentro de un espacio religioso, no interior dunha capela funeraria pode precisamente estar facéndose alusión a un pecado que se podía dar dentro da Igrexa. Unha igrexa onde o home tiña un papel moitísimo máis relevante que o da muller. Sí, é algo sobre que parte unha literatura milenaria, non? Claro. Sobre esas ligazóns da sodomía, como chamaban xustamente dentro da Igrexa. Era un pecado que estaba moi castigado e constantemente mencionado. Eso quere decir que non estaba resolto. Pois Cando un volve a ler no século XII, no XIII, no XIV, no XV, pois entón di, aquí isto non está resolto. Cando algo continúa, que fai serie. Efectivamente. A verdade, Marta, ser historiadora de arte como ti é como ser detective. Bueno, un pouco temos de detective. do presente e do pasado, Temos que ir buscando, non, as pistas que nos levan a, e pois a veces chegamos ao porto e outras veces facemos moito traballo sin un resultado moi positivo, pero bueno, sempre se aprende. Marcar teoría xa é importante. Continuamos entón a ver a catedral. Imos. A lembranza pro alén de Urso e Rufino, a formalidade para sempre de Pedro e Munio, o casamento d'home de Estevo Fernández de Castro, a advertencia do pecado no sepulcro de Xoán Fernández de Soutomaior. Estes fíos fannos repensar a historia. Con diferentes recepcións, moi diferentes modulacións, o amor entre homes está presente polos séculos. Pedro Díaz e Munio Bandílaz pactamos entre nós e para coñecemento dos demais por escrito legal asinado no 16 de abril de 1061. Somos iguais en labor, en acoller visitas, en coidar a casa, decorala e gobernala. Todos os días e todas as noites para sempre. Todos os días e todas as noites para sempre. Todos os días e todas as noites para sempre.